Van alá 100 días dende a aterraxe de Rianxo en Común na alcaldía de Rianxo, tempo máis que suficiente para facer balance do que vai de legislatura. A pesar de ter que afrontar grandes dificultades, cabe recordar que gobernan en minoría, con tan só 5 edís dunha corporación de 17, foron quen de sacar adiante actuacións importantes, moitas delas xa iniciadas polo anterior executivo e que supuxeron un investimento de preto dos 400.000 euros, como é o caso do saneamento e abastecemento de auga de Quintáns ou en Pousada, entre outros. Por diante, queda agora poder sacar adiante a licitación de servizos importantes para o Concello, como é o caso da recollida de lixo ou o alumeado público. Non servizos que nos últimos, ou mellor dito, que están a día de hoxe sin contrato porque nunca o tiveron ou ben porque nos últimos anos estes foron caducando, por tanto, fixemos todo ese, ou estamos facendo, mellor dito, todo ese traballo en diálogo tamén coas distintas empresas que os están prestando para pulir todo ese traballo previo á súa futura licitación. A longo prazo, dous son tamén os seus principais proxectos. Por unha banda, a mellora da fachada marítima e por outra, a ampliación de chan industrial no municipio. Aínda así, a curto prazo, os focos estarán fixados en sacar adiante os orzamentos, así como na baixada da débeda e poder facer fronte ao pago a provedores. Estamos empeñados en reducir a deuda que a día de hoxe temos con distintos provedores, unha débeda que alcanza, incluso supera lixeiramente os 2 millóns de euros. En este sentido, remanente de tesorería que aínda queda, que está en torno aos 480.000 euros. A nosa proposta, que irá ao vindeiro pleno, será destinalo íntegramente a pagar facturas pendentes e tamén o pos adicional, que tamén supera os 400.000 euros a aportación que lle correspondería a Rianxo. Tamén a proposta deste goberno será destinalo a pagar facturas pendentes ou servizos que están comprometidos daqui ao que resta de ano, como, por exemplo, ese servizo de recollida de lixo ao que antes mencionaba. Aínda que dende Rianxo en Común sinalan que non é un tema que lles preocupe especialmente, na comparecencia tamén saiu o tema dos salarios. Tenden de novo a man o resto de grupos que compoñen a corporación para chegar a un goberno de cooperación, pero nunca de coalición. E estamos abertos para o que faga falta, e insisto, e incluso non só con palabras, senón con feitos. Eu creo que non hai moitos máis exemplos onde os grupos da oposición que votaron en contra das dedicacións dos membros do goberno estén presentes na Xunta de Goberno local como se nada pasara e continuando coas portas abertas e coas ventas abertas para que tamén eles vexan todo canto se ven facendo semanalmente. Eso sigue sendo así, en manifestación desa cooperación que buscamos, pero un goberno de coalición non está na nosa intención constituílo, por tanto, trataremos de seguir avanzando, pero con esa orientación.